reunimos para denunciar os continuos ataques e agresións que soporta o noso litoral. Ataques e agresións máis continuadas e voluminosas canto máis salvaxe é a especulación, froito dun modelo económico baseado na depredación. ¡Las rías galegas! ¡Las rías galegas! ¡Corina, atende! ¡A ría no se vende! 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 ¡Caña, caña, caña! ¡La mafia portuaria! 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 A ver, una voz ahí potente, una voz mediana, un tenor, un barítono. A ver, una soprano, una contralto. A ver, siente el terror, siente de los inocentes que viven por ahí. A ver, vete cada pata de la vida. ¡Lanza de gas! ¡Por la ría! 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 Goberne quen goberne, Galiza non se vende. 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 A ver, que ahora temos un grave problema, un máis, a engadir o tema do Porto Deportivo en Cangas, en Basó. Eso é, vamos, eso é escandaloso. Parece que non toman nota, pero temos que reconocer A nosa costa, as nosas rías, o noso vento, os nosos montes, os nosos ríos, o Courel ou a Terra Chá supón depredar o territorio físico común para mercantilizalo en proveito de só uns poucos, privatizando os beneficios e socializando as perdas. Galiza non se vende!
non se ve, alcaldesa do bloque. Os beneficios son para as grandes empresas, para os grandes capitais, pero os seus custes externalízanse socialmente e supoñen a destrucción dunha natureza privilexiada, do medio ambiente, da paisaxe e do noso tecido económico e social. Estes custes pagámolas todas e todos nós. Esa modernización que nos fai ser cada vez máis dependentes dos mercados globais e da agricultura e da pesca industriais está obrigando a milleiros de labregos e labregas a abandonar as súas terras e está tamén empurrándonos ao desmantelamento da pesca de baixura e do marisqueo, afastándonos cada vez máis da soberanía alimentaria. A soberanía alimentaria.